O desemprego e o paro de xeito interanual baixa nas distintas variables, así estamos a falar de que baixa nas 4 provincias, nas 7 grandes cidades galegas. Tamén hai un descenso nos distintos sectores económicos, liderando ese descenso de momento o sector da construcción, industria a continuación e agricultura e pesca. E por outra banda, tamén de xeito interanual descenden os colectivos prioritarios para a Xunta de Galicia. Estamos a falar dos parados de longa duración, das mulleres e dos menores de 30 anos. Con respecto ao mes anterior, hai un descenso tamén de un 2,44%. Ese descenso tamén se manifesta nas variables comentadas, nos distintos sectores económicos, nas 4 provincias e tamén nos colectivos prioritarios. Pero se falamos da calidade do emprego, cumpre salientar que neste mes de maio incrementase a contratación máis dun 14%. Así, incrementase a contratación a tempo indefinido casi medio punto sobre a contratación temporal e tamén incrementase a contratación a xornada completa 5 puntos máis que con respecto a contratación a xornada parcial. Se vamos a falar, por tanto, con todos estes datos, estamos no camiño da mellora desa progresión, un camiño que indica que podemos cumplir cos objetivos marcados pola Axenda 20 para o emprego, que é a folla de ruta do Goberno galego. Entre os objetivos, destacar que podemos cumplir co objetivo de crear entre 80 e 100.000 postos de traballo de aquí ao 2020. Por outra banda, todos estes datos indican que tamén temos que seguir traballando e o objetivo prioritario para a Xunta de Galicia é seguir creando un emprego estable e de calidade. E por iso estamos a falar das distintas actuacións en políticas activas de emprego que acometemos, como unha formación de calidade para que tanto os desempregados como as empresas podan acadar e axustar a oferta a demanda. Unha formación que tamén cada vez máis está sendo axustada ás demandas do tecido empresarial e outro tipo de medidas e políticas activas como os incentivos á contratación en aqueles colectivos nos que ten máis necesidades, por tanto, incentivos para parados de longa duración, para menores de 30 anos e tamén incentivos para mulleres.